Boas tardes. Pedro Sánchez ignora as peticións das mulleres do PSOE que piden máis contundencia contra os casos de acoso sexual. Na comparecencia de balance do curso político, o presidente do goberno descarta adiantar eleccións ou facer cambios no goberno como lle piden os socios. E tampouco fai autocrítica polos casos de corrupción. El gobierno y mi partido han actuado con total contundencia. Por eso vamos a dar lo mejor de nosotros y nosotras mismos en esta segunda parte de la legislatura. La credibilidad de Pedro Sánchez es nula. Nos tiene que decir a la cara qué piensa hacer. Yo le reconozco que tengo dudas. La solución ante este grave problema pasa porque Sánchez salga cuanto antes del gobierno y así España pueda salvarse. Galicia reclama máis infraestructuras eléctricas e alega contra o planeamento que propón o Ministerio para os próximos 5 anos. Alfonso Rueda asegura que frean o desenvolvemento empresarial. Hai máis dunha dúcia de proxectos declarados estratégicos pola Xunta de Galicia con creación de centos de postos de traballo que deberían ser atendidos e que, dende logo, non poderán serlo con esta planificación. Os equipos de urxencias non dan feito para atender os afectados polo temporal de chuvia no Levante. En Murcia rescataron un home arrastrado pola riada que aguantou agarrado a unha árbore ata que o foron buscar. E o sur de Castelló tiveron que saír en barca para rescatar veciños atrapados pola auga en coches e casas. O alcohol e as drogas están detrás de 4 de cada 10 vítimas mortais nas estradas galegas. Para intentar poñerlles freo, a DXT está realizando dúcias de controis. Ata novembro, máis de 16.500 condutores de Galicia foron sancionados por exceso de alcohol e droga ao volante. Xa pasaron anos desde que as máscaras deixaron de ser obrigatorias pola COVID, pero hai quen aínda as garda nalgún caixón. Seguen sendo efectivas, nuns minutos contámoslles se esas máscaras poden estar caducadas e canto aguantan. E o Celta sitúase na 8ª posición da Liga, mellorando o resultado da temporada pasada nesta altura, 16 xornadas. Os cambios introducidos por Claudio tras o descanso e a intervención de Radu no máximo castigo fallado por Nico Williams permitiron unha tarde de felicidade en Baleidos. 20.500 afeccionados desfrutaron da primeira vitoria na casa. E no tempo, comeza a semana con chuvias e con aviso por acumulados importantes. Precipitacións que tenden a remitir no oeste, pero repuntan contra a noite no norte. E ollo, que poden vir acompañadas de tormenta e pedrazo miúdo. Pode caer algunha folerpa na montaña e as temperaturas están en descenso. Pedro Sánchez descarta adiantar as eleccións como pide a oposición e tampouco vai remodelar o goberno como lle reclama o socio Sumar. Dixo no balance político que fixo este mediodía na Moncloa nun momento político moi delicado debido aos casos de corrupción e de machismo que afectan o PSOE. Xosé Manuel Baralla. Sí, comparecencia do presidente do goberno para facer balanzo do ano marcada polos casos de acoso sexual e de corrupción. Sánchez admite erros nos dous ámbitos. A corrupción e o acoso non entende de siglas, dixo, pero sí como se responde ante esas situacións e o PSOE, engadiu, fixo con contundencia. O contexto non é fácil, recoñeceu o presidente do goberno, pero descartou un adianto electoral como pide a oposición ou unha remodelación do Executivo como lle pide o seu socio Sumar. Dixo estar cargado de enerxía e determinación para seguir e aguantar campañas de acoso persoal, mentiras e lama, e que seguirá buscando apoios debaixo das pedras para continuar legislando. Cero elecciones. O líder do PSOE do goberno non admite eleccións da oposición. Sánchez insiste en que actuou con contundencia fronte á corrupción e as denuncias por acoso sexual que afectan o seu partido. El compromiso del gobierno y del Partido Socialista con el feminismo es absoluto. O socio a Sumar non lle abondan as palabras, pide cambios. Una reacción contundente que pasa por la remodelación del gobierno. Pero Sánchez só contempla a saída de Pilar Alegría para competir nas eleccións de Aragón. Estoy profundamente orgulloso y agradecido del trabajo que hacen todos y cada uno de los ministros y ministras del Gobierno de España. O resto de socios tampouco está contento. Podemos dá o goberno por morto. La credibilidad de Pedro Sánchez es nula. E Esquerra pide unha reunión urxente con Pedro Sánchez. Nos tiene que decir a la cara qué piensa hacer. Yo le reconozco que tengo
Yo tengo dudas. Os republicanos dubidan se deben seguir apoiando o goberno, pero aínda en minoría parlamentaria, Pedro Sánchez teno claro. Mi voluntad es firme. Vamos a acabar la legislatura en 2027. Non adiantará as eleccións como pide o PP. Os populares cualifican así o seu balance. Un mitin que se está desarrollando desde la zona cero de la corrupción en nuestro país y la zona cero del machismo. Consideran que Sánchez debe dar explicacións, pero non na Moncloa, senón nas Cortes. Medra o malestar dentro do PSDG pola xestión do caso de José Tomé. A alcaldesa da Coruña pregunta onde están as voces masculinas do partido. Na dirección evitan o choque cos críticos e defenden a actuación destes días. Xesús. Sí, hola, que tal? Esta mañá compareceu aquí no Parlamento a deputada Patricia Iglesias para defender a actuación do seu partido ante as denuncias por acoso contra Xosé Tomé. Cree Iglesias que o partido actuou correctamente e con dilixencia respecto do manifesto asinado por moitas mulleres socialistas que critican a xestión deste asunto. Patricia Iglesias di que respecta as que se sumaron a ese texto, pero tamén as que non o fixeron. A dirección dos socialistas galegos pecha filas consigo mesma, evita a autocrítica pola xestión da denuncia de acoso contra o alcalde de Monforte. O Partido Socialista fixo o que tiña que facer. Pero sin esa denuncia é imposible actuar. Tanto Besteiro como a súa número 2 insisten no mesmo argumento. Actuaron cando coñeceron a denuncia, pero souberon do caso no mes de outubro. Nos debemos guardar silencio, garantizar a súa confidencialidade. Este argumento non convence as case 200 mulleres do partido que asinaron este documento. Piden responsabilidades por non reaccionar daquela. Tremendo, ¿no? Que la dimisión haya sido la de Silvia. Refírese a alcaldesa da Coruña, Silvia Fraga, a única dimisión de momento, e mándalle este recado aos homes do partido. ¿Dónde están? Están los hombres feministas. Terrible lo que estamos viviendo. Pero a lo mejor sirve, lamentablemente, un episodio como este para que nos demos cuenta de que las voces tienen que ser las de todos. O alcalde de Vigo sae en defensa do artigo da presidenta do partido no que exixía cambios reais. Priorizar sempre a atención ás víctimas. A cúpula tenta calmar as augas, pero as críticas veñen tamén de fora. O que teñen que aclarar no Partido Socialista é cales son as súas responsabilidades, todo apoio ás mulleres socialistas, que me imagino que están pasando un momento moi complicado. De momento, no PSDG evitan o choque. Sobre a xestión das denuncias de acoso sexual, o presidente da Xunta acusa de cinismo os socialistas e os seus socios. Os asustes de conta, supoño, tan tradicionais do Partido Socialista agora se están vendo en toda a súa crudeza nun tema especialmente importante. Por lo tanto, eu o que pediría é menos cinismo, máis contar a verdade, menos poñerse de perfil tamén por parte do BNG, que é o que sustenta e goberna en moitísimas administracións, empezando pola Diputación de Lugo. Alfonso Rueda mantería a maioría absoluta en Galicia de celebrarse agora eleccións autonómicas, segundo a enquisa de sondaxe que publica La Voz de Galicia. O Partido Popular tería 39 deputados. Perde un escano, pero aínda quedaría un por riba da maioría absoluta, que está en 38. O BNG quedaría cos mesmos deputados, que ten agora 25. E o PSDG lograría un deputado máis e pasaría de 9 a 10 escanos. Iso sí, a enquisa fíxose antes de estourar os casos de denuncias por acoso sexual de José Tomé. Sondaxe apunta a que Democracia Ourensana conservaría o seu escano e Vox non chegaría ao mínimo do 5% provincial necesario para entrar no Parlamento, o mesmo que lle ocorre a Sumar. Aquí en Galicia faltan algo máis de 2 anos para a celebración das vindeiras autonómicas, onde están xa de precampaña e en Aragón. O presidente Jorge Azcón, do Partido Popular, confirma o 8 de febreiro como data para celebrar os comicios anticipados. Creo que es lo que los aragoneses van a entender como más democrático. Si no somos capaces de tener una mayoría parlamentaria que apruebe unos buenos presupuestos para la comunidad autónoma, creo que en democracia lo que corresponde es escuchar la voz de los aragoneses.
E mentres, en Extremadura prepáranse para votar este vindeiro domingo. As enquisas deixan a popular María Guardiola ás portas da maioría absoluta. Sobe tamén Vox e cae o Partido Socialista, que perdería 11 puntos e obtería o peor resultado dos últimos 22 anos. Os usuarios do transporte público van contar cun abono único válido para toda España a partir de mediados de xaneiro. O prezo, 60 euros, 30 no caso dos menores de 26 anos. Todos los ciudadanos y ciudadanas van a poder sacarse un abono con el que van a poder viajar por todo el país y coger todos los trenes de media distancia, cercanías, servicios de autobús estatales por una tarifa plana de 60 euros al mes, cuando estamos hablando de adultos, como ven ustedes en esta imagen, y de 30 euros para los jóvenes menores de 26 años. Hoxe repetíronse as imaxes de estacións de autobuses baleiras. Na terceira xornada de paro no transporte público na provincia da Coruña só saíron o 32% dos servizos mínimos, marcados e case un 70% do transporte escolar. O mércores hai reunión entre patronales e sindicatos para tentar chegar a un acordo sobre a actualización de salarios e melloras na xornada de traballo. Se non hai entendemento, o venres habería unha nova xornada de folga. Se sabía que había. Igualmente yo vine por intentar, pero ya veo que no hay para casa. Por lo que ponía, pois de 8 a 2 pois había servizo, pero estou aquí desde las 8 e nada. Aquí ao Burgo, aquí na Coruña. Pero bueno, chamarei e direi que pasa isto, que non podo ir. E ollo, porque a plataforma de transportistas que colapsou as estradas en 2022 ameaza con folga este Nadal. Pídenlle ao Goberno que os inclúa no Comité Nacional no que están as grandes patronais e no que se negocian as melloras pro sector. Falando de estradas, avanzan os trámites para rematar de convertir o corredor Lugo-Sarria en autovía. O Goberno galego autoriza a contratar as obras do tramo que falta. A día de hoxe está en servizo o treito entre Sarria e a Proba de Sanxiao. E falta por facer a continuación a Tanadela. Dende alí, enlázase xa por autovía ata Lugo cidade. As obras comezan o ano que ven e o investimento é de 37,4 millóns de euros. Galicia vai presentar alegacións contra a proposta do Goberno sobre a planificación eléctrica para os próximos 5 anos. Alfonso Rueda acusa ao Ministerio de discriminar a nosa comunidade e de poñer en risco varios proxectos industriais. Gloria. Sí, en concreto, o presidente Alfonso Rueda asegura que hai unha dúcia de proxectos industriais que están en risco en Galicia por non ter asegurada esa conexión eléctrica. A Xunta asegura que a proposta do Ministerio é lenta, tardía e insuficiente. O Goberno galego reclamaba que chegara a Galicia preto do 7% do investimento total do Estado e coa actual planificación do Goberno de Pedro Sánchez ese investimento non chega ao 3%. Alfonso Rueda asegura que a provincia de Lugo e a zona industrial Curtis Teixeiro van ser as máis prexudicadas. E, aparte de outras necesidades, hai máis dunha dúcia de proxectos declarados estratégicos pola Xunta de Galicia, con creación de centos de postos de traballo, que deberían ser atendidos e que, logo, non poderán serlo con esta planificación. Non é de recibo que volvamos a ver como unha nova discriminación. O sector pesqueiro vai perder 65 millóns de euros co recorte na cota de xarda, lirio e abadexo aprobado por Bruxelas. A conselleira do Mar lamenta que a flota galega saíse peor parada que a do Mediterráneo. Lamentamos que non tivera como obxectivo mellorar as propostas iniciais do TAC asignado á frota do Atlántico. Todo parece indicar que o seu obxectivo era manter eses días, manter as condicións que tiña ahora mesmo a frota do Mediterráneo. En Bruxelas tamén os autónomos denuncian que España é o único país no que teñen que declarar IBE, sexan cales sexan os seus ingresos. María Calvo. Sí, en Francia, por exemplo, se teñen a obriga de reter e declarar IBE os autónomos que facturan máis de 85.000 euros ao ano. En Alemanha pagan a partir dos 25.000 euros e en Portugal dos 6.000. Varían as cantidades, como están vendo, pero todos os países teñen os sistemas de IBE franquiciado a Gas España, pese á directiva europea que obriga a cambiar de modelo. A denuncia aquí ante a Comisión Europea interpuso a Asociación de Traballadores Autónomos
autónomos, que ademais de reclamar o sistema franquiciado tamén piden que se simplifiquen os trámites para facer as declaracións de IBE. Medios galegos e portugueses proseguen a busca dos 3 tripulantes desaparecidos onte logo de que a súa embarcación o Vila de Camiña emborcase nunha zona de rochas próxima á illa da Insua na desembocadura do río Miño. As condicións meteorolóxicas e o estado da mar non están facilitando os labores dos equipos de rescate que por terra, mar e aire proseguen na busca destes 3 homes. Nuns minutos contámoslles os detalles e que foi o que aconteceu co Vila de Camiña. E se teñen máis de 60 anos, seguramente xa recibiron no teléfono móvil información sobre o ensaio Sincigal. O Sergas quere saber se vacinar os maiores contra o virus sincipital pode reducir as complicacións, como xa ocorreu cos bebés. O ensaio comezou en 200 centros de saúde e esténdese xa aos hospitais galegos que reciben sen cita todas as persoas maiores de 60 que queiran participar. Porque claro, non todo o mundo ten un centro de saúde participante na súa cercanía, digamos, non? A inmunización contra o VRS en lactante reduciu máis dun 90% as hospitalizacións, pero desde a pandemia e cos test viuse que este virus é tamén causa frecuente de complicacións en adultos. Sobre todo mayores de 60 años, pero también todos aquellos adultos mayores de 18 que tengan algún factor de riesgo, sobre todo patología pulmonar. Hai que aclarar que o que se proba non é a vacina, que xa está testada. A vacuna é completamente segura, xa leva tempo en funcionamento. O que se quere é calcular o beneficio que podería ter administrala en Galicia. A vacina está autorizada e comercializada e nos vamos aquí a ver en Galicia o impacto na nosa poboación. Dentro duns días o ensaio amplíase a todos os maiores de 18. Para evitar tamén logo que haya los colapsos en la sanidade pública. Dos convocados recibirán o 50% e os outros formarán parte, como en calquera ensaio, do grupo de control. Galicia contará por primeira vez cun helicóptero do 061 operativo en horario nocturno. É un dos acordos en materia de sanidade que acaba de aprobar o Consello da Xunta. Galicia conta con 2 helicópteros para emerxencias sanitarias, un con base en Ourense e outro en Santiago, que ata agora só operaban coa luz do día. A Xunta acaba de sacar a licitación do contrato destas naves para os próximos 8 anos por 55 millóns de euros e a principal novidade é que o de Santiago poderá dar servizo tamén pola noite. Estarán ademais preparados para voar en condicións meteorolóxicas adversas. En materia sanitaria, visto e prace tamén a 110 millóns de euros para a compra de medicamentos de inmunoterapia máis eficaces e menos agresivos no tratamento contra o cancro. O presidente Alfonso Rueda fixo balance ademais dos efectos da folga de médicos. Das 1.100 cirurxías suspendidas, algo máis da metade, o 54%, xa están reprogramadas e vanse facer esta mesma semana que se comeza, e a previsión é que o resto, ata chegar ao 100%, poida estar realizada antes de que remate o ano 2026. A Xunta autorizou ademais a licitación das obras de construción no antigo Hospital Psiquiátrico do Rebullón en Mos dun centro de cuidados intermedios a que atenderán persoas maiores que reciben a alta pero aínda necesitan atención posoperatoria ou rehabilitación. Susto esta mañá aquí nesta parroquia de Castrelo, no concello de Cambados. 2 persoas de avanzada idade tiveron que ser evacuadas da súa vivenda por unha intoxicación de monóxido de carbono polo mal funcionamento da súa chimenea. Nuns minutos neste telexornal vemos todos os detalles. Nas Canarias seguen sumando falecidos nestes días de temporal no mar. A última, unha muller que morreu afogada esta mañá nunha praia de Gran Canaria. Os bombeiros conseguiran sacala da auga nunha moto náutica aínda con vida, pero non puideron reanimala. Todo o arquipélago está en prealerta por fenómenos costeiros con ondas de máis de 4 metros. E no Levante hai risco extremo por chuvia. En Murcia rescataron un home que fora arrastrado pola enchente dun río preto do polígono industrial de Alama. Atoparon o home agarrado a unha árbore e con principio de hipotermia. En Castelló, as intensas chuvias da borrasca Emilia deixan inundacións, cortes de tráfico e clases suspendidas. En Vilarreal, os bombeiros rescataron unha parella que quedou atrapada dentro do coche nunha vía completamente anegada. Nesta mesma zona, outros 30 veciños quedaron illados porque a enchente do río bloqueou o único acceso ao barrio. Na Comisión da Dina do Congreso estaba hoxe citada Salomé Pradas, a exconselleira de Emerxencias. Negouse a declarar por estar a investigación xudicial aberta, pero aproveitou unha pregunta de Gabriel Rufián para pedir perdón ás vítimas.
Disculpas por no haber podido hacer más, como dije el día que declaré judicialmente durante 3 horas y media. Pero si quieres se lo repito. Y está en las consideraciones que he traído. Por supuesto, pido disculpas por no haber podido hacer más y le aseguro que es algo que llevaré toda la vida conmigo. Aquí en Galicia seguen buscando os 3 mariñeiros desaparecidos no naufraxio dun pesqueiro na desembocadura do Miño. O tempo está complicando a busca, Xoel. As condicións do estado da mar están dificultando as tarefas dos equipos de rescate, medios aéreos, terrestres e tamén marítimos que dende primeira hora desta mañá e coordinados pola Autoridade Marítima Portuguesa tentan localizar os 3 tripulantes que aínda continúan desaparecidos, 3 mariñeiros de orixe indonesio que quedaron náufragos despois de que a súa embarcación naufragase nun punto moi próximo onde nos atopamos, no límite natural entre Galicia e Portugal, nunha zona de rochas na coñecida como Illa da Insua. Todo aconteceu alrededor da 1 da tarde deste domingo. Esta mañá o responsable do operativo confirmaba a Televisión de Galicia que entre as causas que se barallan para ese naufraxio estaría un golpe de mar que puido facer que a súa embarcación, o Vila de Camiña, quedase completamente coa quilla ao sol. De momento, o balance é o de 3 persoas desaparecidas, eses 3 tripulantes e outros 2 rescatados con vida que foron trasladados ao Hospital de Viana do Castelo. Trataríase dun mariñeiro e do patrón desta embarcación. A primeira hora da mañá retomáronse as tarefas de busca dos 3 mariñeiros desaparecidos. No dispositivo participan medios portugueses e galegos. Búscanos por terra, mar e aire entre a localidade lusa de Áncora e a galega da Guarda. Porén, as condicións meteorolóxicas están a dificultar moito os traballos. Desde manhã, nas primeiras horas, tentamos ir à Ilha da Insua, mas as condições meteorológicas e oceanográficas já não permitem o desembarque na ilha em segurança dos operacionais, pelo que vamos ter que esperar por uma nova janela de oportunidade para poder avaliar condições de eventualmente fazermos um mergulho nas proximidades do naufrágio. O pesqueiro permanece encallado nas rochas ao carón do illote da Insua na desembocadura do Miño en augas portuguesas. Ali foron rescatados os 2 sobreviventes do naufraxio, o patrón e o mariñeiro. A Capitanía Marítima de Camiña confirmou que no interior do barco non estaba o resto da tripulación. A embarcação ela está encalhada neste momento na zona rochosa da ilha da Insua e permanece no mesmo local. Ontem tivemos a oportunidade de ir ao seu interior e confirmar que os 3 desaparecidos non se encontravam no interior da embarcação. No dispositivo traballan un total de 4 embarcacións, por aire un helicóptero da Forza Aérea Lusa e por terra bombeiros de Áncora e de Camiña en apoio á Policía Marítima. Os que sí puideron rescatar en bo estado de saúde son os 14 mariñeiros que embarrancaron na costa de Irlanda. O buque de bandeira francesa pertence a unha empresa armadora da Coruña. A forza das ondas foi arrastrando o volanteiro Fastnet contra a costa onde quedou embarrancado. Pasaban as 11 da mañá cando o capitán pediu axuda por radio. O pesqueiro da armadora coruñesa saía do porto de Dingle no suroeste de Irlanda cando un fallo do motor o deixou sen potencia á valga. Encallou nos cantís de Bimbán duns 50 metros de altura. O Fastnet quedou á mercé do mar batendo contra as rochas. A bordo, 14 tripulantes. O vento e o mar revolto complicaron tamén as tarefas de rescate. Foi imposible achegarse o suficiente para botarlle un cabo dende outros buques. A Garda Costeira irlandesa mobilizou o helicóptero de salvamento para evacuar a tripulación. Conseguiron sacalos a todos e leválos a terra, sans e salvos. O buque está abandeirado en Francia, pero pertence a unha armadora coruñesa integrada en Pesca Galicia. Fontes da asociación confirman que estarían agardando que amaine o temporal para tentar remolcalo a porto. Porén, as noticias de medios locais irlandeses recollen certa preocupación polo estado do barco de 33 metros de eslora. Falan de que hai roturas no casco que estarían vertendo combustible ao mar. Temen que o pesqueiro acabe por fender contra os cantís. O mundo do cinema está consternado polo asasinato a coiteladas do actor e director estadounidense Rob Reiner e a súa muller, a actriz e produtora Michelle Reiner. Os 2 apareceron mortos na súa casa dos Ángeles. Algúns medios apuntan a que están investigando como suposto asesino o fillo mediano da parella, Nick Reiner, de 32 anos e con problemas de adiccións. Rob Reiner, de 78 anos, dirixiu películas tan coñecidas como A princesa prometida, Cando Harry encontrou a Sally ou Misery.
Segue a conmoción en Australia tras o atentado terrorista que deixou 15 vítimas mortais durante un festival xudeu nunha praia. No día despois van trascendendo as identidades desas vítimas. Entre elas, unha nena de 10 anos, 2 rabinos e unha supervivente do Holocausto. 42 persoas continúan hospitalizadas. Os autores deste ataque son un home de 50 anos que morreu tras enfrontarse á policía e o seu fillo de 24 que está ferido. En Cidade Real están impactados coa morte dun bebé de só 6 meses, supostamente a mans dos seus propios pais, que son adictos á droga e hoxe pasaron á disposición xudicial. A familia vivía nun piso ocupado e o bebé morreu durante unha disputa familiar. Crese que non o mataron a propósito, pero sí o consideran un homicidio por imprudencia. En A Coruña pasará esta tarde a disposición do xuíz o home detido por matar un mozo a coiteladas no parque de Santa Margarida. A policía tomoulles declaración a varias testemuñas nas últimas horas para tratar de esclarecer este homicidio. O Parque de Santa Margarida intenta recuperar a normalidade tras o tráxico suceso acontecido o sábado pasado en que un mozo duns 20 anos perdeu a vida tras recibir varias coiteladas, unha delas mortal, presuntamente a mans doutro home de 46 anos que adoita dormir aquí. Algúns veciños admiten que hai certa inquedanza na zona. Sempre hai leas, non? Porque consumen sustancias non moi apropiadas. Entonces, ali onde, ao final, casi na saída coa ronda de Nelle, nesas mesas, eu creo que hasta queda xente a dormir e vive xente pola noite, porque antes o parque estaba pechado, pero ahora xa non está. Es peligroso salir hacia después de las 6, 7 de la tarde, sobre todo en invierno, y después en verano, vamos, mucho más tarde, porque al final se juntan bandas que están metidas en la droga y claro, al final la gente rehuye tanto del parque como de las zonas de alrededor. Déixate pasmado, ¿no? Estas cousas que pasan. Unha persona nova... O presunto agresor tiña unha orde de expulsión desde o 2014, acumulaba varias denuncias por feitos violentos e xa fora detido por ameazas e lesións en varias ocasións. Desta volta, as forzas de seguridade conseguiron prendelo no barrio da Sagrada Familia pouco despois de que fuxira do parque de Santa Margarida tras a agresión mortal. Polo momento permanece en Lonzas á espera de pasar esta tarde a disposición xudicial. Sucedeu hai poucos días na Mariña e esta noite ocorreu tamén en Cambados. 2 persoas maiores tiveron que ser evacuadas ao hospital tras inhalar fume dunha cheminea na casa. Estes días de frío multiplícanse este tipo de accidentes. Alejandro. Sí, foi contra as 7 da mañá cando os servizos de emerxencia recibiron esa chamada de que estas 2 persoas octoxenarias non se atopaban ben e que non respiraban con facilidade. Tratábase dunha intoxicación por monóxido de carbono causada polo mal funcionamento da chimenea, o que provocou que se acumulase gran cantidade de fume no interior desta vivenda ubicada na parroquia de Castrelo. Ata aquí desplazáronse os servizos de emerxencia que realizaron as medicións pertinentes, tamén ventilaron a vivenda e trasladaron a esas 2 persoas ao Hospital do Salnés, onde nestes momentos aínda permanecen ingresadas. Un novo suceso destas características que aumentan sobre todo cando chega o inverno, polo que os servizos de emerxencia piden extremar todas as precaucións. Un home de mediana idade faleceu onte á tarde nun accidente de moto en Coirós. Bateu contra o portal dunha vivenda e arrincouno. O impacto foi tan violento que faleceu ao pouco mentres os sanitarios intentaban reanimalo. A vítima dirixíase a súa casa en Coirós de Arriba despois de repostar nunha gasolineira próxima. Esta é a pista pola que circulaba cando, por causas que se investigan, perdeu o control da moto e foi bater contra o portal desta vivenda. O impacto foi tan violento que derrubou e arrincou unha das follas do portal que estaba anclada nunha columna de formigón. Na finca aínda quedan restos da moto que quedou dentro da propiedade, mentres que o corpo da vítima, aínda con vida naquel momento, estaba fora. Unha moza que reside nunha vivenda próxima e que regresaba a casa topou co accidente de casualidade e alertou os servizos de emerxencia. Os sanitarios intentaron reanimar o motorista sen éxito. Eu que sei é todo por o que me dixo a filla, sabes? Veo o casco ali tirado e despois veo ali unhas luces debaixo do portal e ele estaba fora, quero dicir... A moto estaba debaixo do portalón que o arrancou e ele estaba ali de fora do cierre. Chamou ao 112, estaba vivo. Cando chegaron, sei que cando viñen para casa me dixeron que estaba morto. A Garda Civil de Tráfico inspeccionou a zona tras o accidente para intentar esclarecer como se produciu.
O alcohol segue a ser a sustancia que máis aparece nas autopsias dos falecidos nas estradas e tamén a segunda causa máis frecuente dos accidentes de tráfico. Iso malia o elevado número de multas por alcoholemia que se poñen. No que vai de ano en Galicia, case 1.100 ao mes. A DXT iniciou hoxe a campaña de Nadal de control de alcohol e drogas. Buenos días. Ca chegada das festas de Nadal, as ceas e xantares coa familia, amigos e compañeiros de traballo, a Dirección Xeral de Tráfico intensifica estes días os controis. 00, vale. Sigue habendo bastante xente irresponsable, entonces eu vexo adecuado esta campaña. Debería ser máis veces no ano, non só ahora en Nadal. Hai que mirar por un e por os demais. Controis de alcohol e drogas intentámoslos facer en todas as vías e a todas horas e, bueno, os conduzores teñen que transmitir esa mensaxe, ten que ser contundente. A condución e o consumo de alcohol e drogas é totalmente incompatible. Haberá controis ata o vindeiro 8 de xaneiro, os que tamén se sumarán as policías locais nas vías interurbanas. Tens que metelo na boca e a saliva que teñas na boca tens que botarlle ese algodón hasta que se poña unha liña azul por aquí abaixo. E o alcohol segue sendo a segunda causa máis frecuente nos accidentes de tráfico. Por exemplo, na provincia de Ourense estivo presente no 36% dos sinistros mortais este ano. No 2025, en torno a un 36% dos sinistros mortais son causados por consumo de alcohol ou drogas. Son moitos. É verdad que lamentamos tristemente todos os días algún sinistro vial non que hai presencia de alcohol ou drogas. Que é incompatible, que consumir alcohol ou outras drogas e conducir. E a mensaxe que hai que mandar, sobre todo nestas datas de comidas, ceas de empresa. Estáse tramitando xa no Parlamento a taxa de 0,1 miligramos por litro en aire expirado para todos os condutores. E van a ver a pelexa brutal que houbo na zona de Copas de Carballo entre 5 mozos. Son da vila e, polo menos, algún deles é reincidente neste tipo de conflitos. Víveno como un espectáculo, pero non. Empezan dous cun intercambio de puñadas, non sabe moi ben a conta de que, pero a lea vai a máis e acaban pegando a lo menos 5 mozos. Nos que sole haber festa, pois é o que hai, sabes? En plan, aquí sempre hai algún follón, pero igual que en todos os sitios, sabes? Pero a xente sole facelo cando está borracho ou calquer rollo, aí xa ves, non podían nin con eles mesmos. Vese na imaxe, o primeiro en achegarse supostamente o irmán dun dos implicados que case nin se ten en pé. Dun empurrón que o chan e acaba levando a peor parte, con patada das que resoa, incluída. Hostia. Ese chamamos ao local, que tal o ves? Chama. No chame de nada, que se non dá. Si chaman ao local, pero cando a patrulla chega xa non quedan testemunhas, só o vídeo que foi circulando de móvil en móvil e que impresiona non só polos golpes, senón tamén polo aplauso dos que miran. A parte da pelea en sí, había un grupo de xente que os estaba aplaudindo e dicindolle dalle. Eu non entendo como poden pasar este tipo de cousas. Entón, bueno, quedoume moi mal corpo. Onte estuve mal todo o día. De momento nin a Garda Civil nin a Policía Local desconstan denuncias. Coméntase que ao menos algún dos implicados é conflictivo e aficionado ás leas, pero preocupa ese nivel de agresividade e, sobre todo, que se normalice entre a rapazada. A mí algún sitio de playa, la verdad. Sí, la verdad que sí. Calorcito, además. Totalmente. Que haga bueno. Andalucía, al Caribe, seguro. Segurísimo, vamos a desconectar, a despejar y a cambiar de tiempo. Parece que estamos fartos da chuvia porque se falamos de viaxar no Nadal, a maioría soña con escapar a climas cálidos e praias paradisíacas. Aínda que tamén hai quen prefire a neve e as paisaxes nórdicas. Nos minutos vemos cales son os destinos máis buscados nestas datas. Pues mira, esto tampoco sabía que caducaban. Pues mira, no lo sabía. No lo sabía. A gripe continúa disparada por todo o país e os expertos están recomendando de novo o uso da máscara. Moitos están sacando as que tiñan gardadas dende a pandemia, pero son eficaces, Mónica? Os expertos din que a súa eficacia non é a mesma e que o máis seguro é que estén caducadas. Polo xeral, a vida útil das máscaras é de ata 5 anos, dependendo do modelo. Así que se as mercou no 2020, a realidade é que xa non sirven, aínda que estiveran ben gardadas e conservadas.
Co pico da gripe volve o uso da máscara e vémolas de novo en espazos pechados e na rúa. Nos centros sanitarios está sendo obrigatoria en algunhas comunidades. Moitos recorren as máscaras que quedaron guardadas tras a pandemia, pero seguen sendo eficaces? Las mascarillas por lo general tienen una caducidad de 5 años. Si estamos hablando de mascarillas que tenemos guardadas de 2020, lo más probable es que sean mascarillas que estén caducadas o próximas a caducar. En este caso, ¿qué pasa? No quiere decir que una mascarilla que esté caducada vaya a ser dañina para nosotros. Lo que va a perder va a ser efectividad. Na rúa, a maioría descoñecen que as máscaras teñen data de caducidade. No tenía ni idea. ¿Caducan? Ostras. Pues no lo sabía, la verdad. No tenía ni idea. No lo sabía, caducaban. Aínda que estén ben conservadas, pasado tempo xa non son eficaces. Só funcionarían como barreira, por exemplo, dun estornudo, pero non filtran aerosoles. Esos materiales de los que están compuestos la mascarilla, tanto si es una mascarilla quirúrgica como una FFP2, pueden degradarse, la goma elástica puede perder esa elasticidad, afectando un poco al sellado facial. No caso das máscaras cirúrxicas poden aguantar ata os 5 anos. As FFP2 ou similares deixan de ser eficientes a partir dos 3. Nos últimos anos están asentándose no rural outras confesións distintas á católica. Isto é debido á inmigración de comunidades musulmás e o retorno de migrantes da América Latina, principalmente evanxelistas. Cando abriu en Ourense esta mezquita, hai 15 anos, viñan rezar cada venres 3 dúcias de fieis. Hoxe superan os 140. Moitos son homes novos, recén chegados principalmente de Marrocos, Senegal, Pakistán e Palestina. Ahora algo pequeñito, ahora no llega la gente, ahora viene mucha gente, ahora mucho extranjero islámica de Islam, muchos. En Xinzo, en proporción, a comunidade musulmá é aínda máis grande. Teñen 2 mezquitas, unha para mulleres. Na capital limia, ademais de 2 igrexas católicas, teñen tamén 2 centros evanxelistas. Tamén en Celanova, onde a chegada de migrantes retornados disparou os seguidores. A primeira familia da igrexa Gran Rey foi esta venezolana. Fue creciendo a raíz de toda esta emigración que de los diferentes, especialmente de Venezuela, de la situación que está ahorita en Venezuela, y de otros países también, porque hay muchos colombianos, muchos brasileiros, cubanos, ahora está viniendo. Os martes en Celanova teñen estudos bíblicos e os venres actividades coa xente nova. Os domingos é a asamblea. Somos sobre 50, 48, 50, aquí en Celanova. En Orense tenemos la iglesia principal, es como la ANAI. Aí ya son 200 y pico. O número de centros evangélicos registrados en Galicia rolda os 280. A revista de moda de referencia, a prestixiosa Vogue, acaba de publicar unha listaxe dos 50 homes mellor vestidos. Entre eles está o Papa León XIV, en concreto elíxeno pola vestimenta que escolleu para a súa primeira aparición como pontífice o pasado 8 de maio, cando saiu saudar o balcón da Praza de San Pedro. E se precisan acreditar o seu dominio da lingua galega, saiban que os exames do CELGA 4 xa se poden facer en liña dende calquera lugar do mundo. Galicia é así a primeira comunidade con lingua propia que digitaliza este proceso. O maior desafío pro CELGA en liña foi igualar as garantías da modalidade presencial, impedir fraudes e acreditar a identidade dos examinados. O que se fai é medir datos biométricos na cara, igual que a cara desa persoa coincida coa foto do seu DNI. O sistema vai tomando imaxes do alumno facendo o exame e conta cunha IA para detectar a presenza de estranos. Despois de conectarse desde calquera lugar do mundo, comeza a proba que tamén inclúe exame oral. Hoxe toca corrixir as grabacións da fala. Acadar ese obxectivo de A modalidade en liña permitirá facer exames con máis frecuencia. En 5 anos, Galicia recibiu 115.000 persoas chegadas de fora e do que se trata é de potenciar a presenza social do galego. Muitas persoas que están pensando en vir a Galicia ou en asentarse aquí, sexa temporalmente ou definitivamente, poidan vir xa cunha formación en lingua galega dos seus países ou lugares de orixe. E isto é bo que a xente que ven de fora de Galicia para Galicia que teña interese por formarse na nosa lingua propia, na nosa lingua e cultura.
Paola, neta de galegos, participou no exame piloto. Feita a escoita sí, porque no verán, no Nadal e demais viña aquí, pois miña avó así que falaba galego. Unha das vantaxas que ten é que non tes que desplazarte, non? Como ti fas a proba cunha máquina, tendes a pronunciar mellor, non? O CELGA, nos seus distintos niveis, é unha titulación requirida para acceder a prazas de diferentes administracións. En París, os traballadores do Museo do Louvre iniciaron esta mañá unha folga indefinida en protesta polas condicións laborais e a falta de recursos. Os traballadores da pinacoteca máis visitada do mundo renovarán día a día, en asemblea, a duración da protesta. O ano pasado, o Louvre recibiu case 9 millóns de visitantes, 2 de cada 3 procedentes do estranxeiro. Frío ou calor? Onde lles gusta viaxar os galegos os que poden, claro, durante o Nadal? As preferencias dependen do tempo e dos cartos. Os que teñen algo menos elixen o centro de Europa, pero moitos voan ás Canarias ou ao Caribe en pleno inverno en busca do sol que aquí botamos de menos. Pedimos de agasallo unha viaxe por Nadal. Fora chove, a xente entra aquí buscando calor. Sobre todo Riviera Maya, Marruecos también nos pidieron mucho y vendimos también a Bali. La gente quiere calor, sobre todo busca calor. Canarias también, lo que pasa que está un poco caro y entonces pues al final se desvían hacia el Caribe. Veña, estamos vendo un exemplo real. Cal podría ser un exemplo real para alguén que se queira marchar agora mesmo a pasar uns días de vacacións en Nadal? Pues sería, por ejemplo, en Riviera Maya, saliendo el 29 de diciembre una semana, pues costaría unos 4.150 euros. A mí en algún sitio de playa, la verdad. Sí, la verdad que sí. calorcito además. Totalmente. Que haga bueno. Pues a cualquier parte de Sudamérica, que haga calor. México, Colombia, Brasil. En Navidad seguramente a Roma. A Finlandia, por ejemplo. Me encantaría ir. Aí a tes, Laponia é un clásico de Nadal. Todos os anos hai vos dende Galicia. Es caro, es un destino caro, sí. Pero bueno, que se vende muchísimo, ¿no? Y en estas fechas está lleno de españoles. En España es un destino que triunfa muchísimo. A clave é facelo con tempo. Se o fas con tempo, os precios sacas mellor precio. Se o fas moi encima da fecha, pois é máis complicado. Se llenan enseguida, De feito, varias destas viaxes xa están completas e aquí xa reservan pro verán. Nada, comeza a semana con chuvia, con avisos, agora, sobre todo, aínda caen con certa frecuencia na metade máis occidental, pero ollo que a última hora, cando remitan no oeste, repuntan no norte. Son imaxes da Coruña en directo e a última hora, tamén na zona da Mariña, ollo coas chuvias, coas bategadas, con algunha tormenta. E tamén falan as axencias que, aínda que sexa de forma lixeira, algún pedrazo, algunha sarebeada podemos ter, e precisamente vemos aquí estas zonas sombreadas en amarelo da metade occidental, son os avisos que van continuar ata media tarde, e a última hora do día no norte, precipitacións, algunha folerpe, certo que non se agardan importantes, pero a cota alrededor dos 1.400 metros xa se poden imaginar que pouca cousa pode caer con eses ventos do noroeste e esa sensación de frío, porque de novo falamos dun descenso das temperaturas. E xa adianto que para os próximos días teremos algo de todo. E hoxe, despois de Terio e a información deportiva, falamos da previsión a medio prazo. Bastante máis frío vai estes días no norte da China con temperaturas de ata 20 graus baixo cero. E os que máis gozan aló deste tempo de inverno son os osos panda. Os centros onde os coidan enchen as redes sociais con estampas tan tenras como estas que están vendo. Dende os pandas xigantes a rolos pola neve ata os vermellos atrapando folerpas de neve coas gadoupas. E fíxense nesta postar invernal que chega dende Nova York. A primeira gran nevada da temporada vestiu de branco Central Park, transformando o corazón da cidade nun espazo ben distinto ao habitual. Non faltaron as batallas con bolas de neve, nin os valentes que non puideron renunciar ao seu running. Mesmo ollo, houbo quen sacou os esquís para aproveitar a ocasión. Con estas imaxes marchamos, que teñan unha boa tarde. Ata mañá.